Como nos despedimos, lembrando que ás veces hai países con moi mala sorte. Hai nacións que teñen a negra. Xa dicía Rosalía, cando van como as rosas, cando ven como negras. A negra sombra que campa sobre nós, campaba tamén sobre un tipo o que non hai moito, que conmemoramos as súas palabras como fixemos hoxe, moitas frases constantes aquí, escoitando as palabras dos artistas e dos literatos do noso pobo. Igual que Vidal Bolaño, había outro que se chamaba Lois Pereira. E eu, dando clase en Gondomar, foi a primeira vez que mirei aos rapaces dicindo: no, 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 que non se acaba a clase. Había algo aí que lles falaba directamente a eles, non? Este poema chámase Mala Sorte, é de poesía última de Memoria e Enfermidade, é unha forma un pouco profunda demais para acabar unha cuchipanda. Pero paga a pena, porque non somos un pobo de fadalais, somos un pobo profundo. Vai lá. E por primeira vez, dende que souben que aínda respiraba e seguía vivo, sei o que é sentir medo a non estar. O amor vainos esclavizar outra vez. O amor vainos esclavizar outra vez, outra vez, outra vez, outra vez, outra vez. Interrompido na mellor escena, cando estaba soñando o soño de mi cude, paixón e beleza, unha serea distancia literaria e sabia. O amor rouboume esta outra vez. O amor rouboume esta outra vez, outra vez, outra vez, outra vez. Só ela podía ser tan inoportuna, groseira, inculta e pouco delicada, chamándome despois de ter sobrevivido a confortable atracción. O fracaso é saber que o amor a desnaquizar este pobo. Temos a mala sorte, temos a negra sombra enriba, pero tamén temos a grandísima sorte de ter a Lois Pereiro, de ter a Vidal Bolaño, de ter a Rosalía de Castro, de ter a Manuel Antonio, de ter a tantas e tantos artistas que son fruto deste pobo, porque este pobo só lle fai falta falar para facer poesía. Como esta xente toda que hoxe fixo teatro e falou para vós. Vamos arriba todos..